En 2024, Naturgy reuniu a un equipo experto para abordar o desafío do aforro enerxético. A súa misión, axudarte a aforrar, sexa cal sexa, a túa enerxética. Esa neveira está demasiado fría. Calefacción axustada. O equipo aforro. Modo eco activado. Se buscas solucións para aforrar na túa factura, sinxelas, rápidas e efectivas, seguro que che pode axudar. Atopa o nas redes sociais de Naturgy. Encántame que o forro saia ben.